O proxecto de remodelación do Miradoiro da Pedra da Rá vense de proclamar gañadora da primeira edición dos premios Lledó Arquitectura Ibérica na modalidade Espazo Público. Nesta ocasión eran dúas as obras de Ribeira que aspiraban a este galardón, ambas deseñadas polo arquitecto Carlos Seoane. A da Pedra da Rá había que sumarlle tamén a construción do Centro Social de Oleiros, aínda que esta última, que optaba tamén a un premio na categoría de obra nova, non puido facerse co galardón. Este premio Lledó súmase a outros importantes distintivos que recibiu esta obra de remodelación, como é o caso do Premio FAD de Arquitectura ou o Premio COAC do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, ademais de quedar finalista nos premios ArcDaily, que concede a revista digital de arquitectura máis lida do mundo. A gala de entrega dos premios Lledó terá lugar durante a fin de semana do 21 ao 23 de setembro, na localidade de Fisterra.